E xa sabedes, estamos tamén na fin, o fin do continente, en realidade é o fin do mundo. É o fin do mundo, remata todo. This is the end, dice aquí os Doors decían eso, this is the end. Nos aquí temos un cabo que representa ese fin da Terra e nos chegamos ao fin do concerto e marchamos con Bilal Balcán, que son as moiñeiras para que vos peneiredes e botedes aí un bailiño suelto. Ainda que unha moiñeira tamén con un pouco de xeito podese bailar agarrado. Dou fe. Non é moi complicado. Semella unha especie de paso doble ou algo polo estilo. Así que, imos aló. Como responsable do departamento comercial deste grupo, véxome na obriga de anunciarvos que temos CDs a vosa disposición na mesa de son. Graciñas.
Graciñas, moitas gracias. Gracias a todos vos, gracias a Caixonova, gracias ao Concello do Grove, gracias a todos. Vémonos noutra. Ata sempre.